Fame de palabras. A finais do mes de abril ou ao comenzo do mes de maio, no meu país reverdecen os arbustos. Ao pouco tempo, as crisálidas das bolboretas prenden neles, locen como boliñas de algodón, mais as eirugas devoran folla tras folla ata que os arbustos perden o seu verdor por completo. Cando as bolboretas saen das súas crisálidas, botan a voar. Pero maila todo, os arbustos non quedan arruinados. Dentro de un ano volverán a gromar e así unha e outra vez. Esta é a imaxe dunha escritora, a imaxe dun poeta. Os contos e os poemas alimentanse deles, ríllanos, esgótanos, e cando xa están escritos saen voando para acabaren nos libros, para aterraren nos oídos de aqueles que os escoitan. E isto non deixa de repetirse nunca. E que pasa cos poemas e cos contos? Coñezo un rapaz ao que operaron dos ollos. Logo da intervención tivo que estar 2 semanas deitado sobre o seu costado dereito. E despois, durante un mes máis, non puido ler. Non puido ler nada. Cando, tras un mes e medio de repouso, volveu coller un libro, tivo a sensación de estar arramplando coas palabras a eito dunha tarteira, como se as comese de verdade. E coñezo unha rapaza que agora é mestra, e que dixo: pobres daqueles nenos os que os seus pais non lles lean libros. As palabras nos poemas e nos contos son alimento. Non son alimento pro corpo, porque ninguén podría encher o estómago con elas. Son alimento pro espírito, pra alma. Cando alguén ten fame e sede, o seu estómago encóllese e secaselle a boca. Busca encontrar cando menos un codeliño de pan, unha cunca de arroz, un peixe ou unha froita. Canta máis fame, tanto máis se lle estreita a mirada, ata que xa non ve máis ca un bocado ou un grolo que o deixarían farto. Pero a fame de palabras non se presenta deste xeito, senón que toma forma de abatemento, de apatía, de arrogancia. A xente que sofre deste tipo de fame non é consciente de que na súa alma reina o frío. Non se decata de que está a pasar a carón de si mesma non se ve. Unha parte do mundo váiselle das mans sen sequera notalo. Esta fame unicamente poden saciala os poemas e os contos. Se nunca o fixemos, existe esperanza de que poidamos acalmar este tipo de fame? Si, aquel mozo lé. Raro é o día que non o fai. E a moza que é mestra lé contos pro seu alumnado, cada venres, cada semana. Se algunha vez o esquecen, son os nenos e as nenas quen o lembran. E a escritora e o poeta o ano seguinte reverdecerán e volverán roer os contos e os poemas que logo, transformados en bolboretas, botarán a voar unha e outra vez.